Bo día, benvidas, Conchi do Campo, Xosé Manuel Durán. Bo día. E estamos aquí neste proxectiño que estamos montando, que se chama A Terra na Terra, que é un proxecto concedido a Herba Moura para promover o relevo xeracional e dicir que novas persoas se incorporen a todo o tema agrario, preferiblemente agroecolóxico, e, bueno, crear unha alternativa fronte ao modelo industrial que nos está comendo, pois, pasiño a pasiño. Entón, bueno, este é o primeiro episodio e convidamos a vos porque tedes un perfil que encaixa perfectamente neste exemplo que queremos crear para crear pois unha alternativa, digamos, non? Entón, comezo contigo, Conchi do Campo. Hola. Hola. Xa nos coñecemos de antes, entón, bueno, se te queres definir un pouco a túa traxectoria ou por que encaixas ti no que para non ser unha referencia do modelo agroecolóxico que queremos construir. Nada, pois eu, me metín no mundo da agroecoloxía fai 11 anos e solicitei a incorporación porque nos mudamos a vivir, a Vedra e un pouco ali vivindo en proxecto coa miña parella. Pois un pouco decidimos que había que traballar donde se vive, non? Porque viñamos a Santiago, un pouco... E comenzamos coa miña incorporación. Aí fixemos venta directa dende o inicio, xa venta a cestas, venta de mercado de Belvís, mercado dos Tilos, todo a nivel local. E actualmente tamén, está máis a miña parella no proxecto familiar da casa e eu agora mesmo levo 4 anos como encargada nun proxecto que é un centro especial de emprego para persoas con enfermedade mental Entre Lampo. Que tamén é un proxecto agroecolóxico con horta e agora mesmo tamén para meter galiñas, todo en ecolóxico. Que guai. E ecolóxico certificado, pero coa filosofía de agroecoloxía, que tamén podemos falar na matización. Exactamente, sí. Agora como introducir os vos perfis. Sí. E aí estamos, con un pouco traballando dende Vedra e dende Santiago agroecoloxía para traer produto local a Santiago. Genial, moi ben. E despois Xosé Manuel Durán, que tamén se podes facer así como un recorrido así super xeral sobre a túa traxectoria ou por que tamén encaixas neste perfil. Bueno, diríamos que, vou intentar justificar porque estou aquí, ¿no? Porque Claro, sí. Eu son principalmente apicultor, e como apicultor xa dende o século pasado me incorporei ás organizacións de apicultura, naquele momento era a Asociación de Apicultura, e despois dentro da cooperativa, a maior cooperativa de mel que hai, Erica Mel, ¿no? Pola miña formación, pois encaixaba e pola miña afición á apicultura, pois mellor que mellor. E sendo o director comercial, o director técnico da cooperativa, estuve no lado oscuro da comercialización, chamolle a negociación, máis ben a imposición das Falaremos plantillas do lado oscuro tamén. coa gran distribución. E foi nese momento, cando tamén coñecín o sindicato labrego e compañeiros do sindicato, cando vin que ese non era o modelo para as pequenas producións agrarias. Depois chegou a agroecoloxía, ¿no? Pero polo menos para as producións agrarias como tiñemos en mente. O típico, digamos, o tradicional e o que tratábamos de conservar, ¿no? Entón, nese proceso, foi cando naceu outro proxecto persoal que foi a Cesta da Saúde, que trataba de comercializar no centro de Compostela, nun baixo do que familiarmente dispoñía, pois, de alimentos de produtores locais, labregos e labregos locais. E así foi. E depois, co andar do tempo, naceu unha asociación que trataba de... A asociación non é o mesmo, que trataba de aglutinar, seguindo outros modelos europeos e algún tamén nacional ou estatal, que era aglutinar a labregos, tendas, restaurantes e consumidores con ese proxecto que non é o mesmo. Genial. Pois, genial que me digas isto porque non dixen o título deste primeiro episodio, que o título que pensamos é
tecendo redes fronte ao modelo industrial, sinerxias entre produtoras agroecolóxicas e hostaleiras. Entón, un pouco do que estades comentando agora, pois ti, con outras compañeiras creaches non é o mesmo que esta rede na que te tes que unir con outras productoras, e tamén, pois entre Lampo, supoño que ti soliña non o puideches montar, que tamén tiveches que estar en contacto, obviamente, con moita xente. Entón, o que nos interesa desta conversa tamén é o asociacionismo, non? Como nos unimos unhas con outras para crear proxectos, porque, obviamente, as produtoras agroecolóxicas ou calquer tipo de iniciativa dende o agroecolóxico parten desventaxa do modelo industrial, o lado oscuro que comentabas ti. Entón, pois nada, vamos a empezar a falar do lado oscuro e do lado alumeado que sodes vos. Entón, o primeiro bloque é o inicio e formación dos vosos proxectos. Entón, primeiro, como este vídeo tampouco sabemos cara a onde vai ir, sí que é verdade que nos movemos igual con xente que controla o que é agroecoloxía, pero a realidade é que na poboación en xeral, pois se falas de agroecoloxía, igual pois é totalmente descoñecido para moita xente, non? Entón, queres facer así como unha pincelada de o que considerades que é agroecoloxía ou como transmitiríades a alguén que non controle? Quen queira? Empezas? O non? Bueno, eu teño, digamos, esa visión tanto de produtor como comercial, ¿no? Como comercial no sentido de que estás en contacto cos consumidores, entón aprecias o que eles aprecian. Entón, desde o punto de vista de produtor, para min, a agroecoloxía, digamos que pasa por un proxecto bueno, de vida vinculada principalmente ao campo, ¿no? A población rural ou a establecerse na produción rural, ese sería o ideal. E sobre todo son pequenas producións de dimensión humana, por chamarlle de alguma maneira, ¿no? Que non se escape das mans e que non requira pois demasiada man de obra ou chamámoslle contratos, pode ser que puntualmente, non sei, pero que teña dimensión humana de alguma maneira, ¿no? Que de alguma maneira é o modelo que na apicultura tamén se promulgou, non? Moitos pequenos apicultores repartidos por toda a xeografía. Non grandes produtores, sino moitos pequenos cambiando o mundo. Polo beneficio que tamén ten a apicultura e tal. Pero despois, dende o punto de vista tamén comercial, ou como vexo eu que perciben os consumidores. Os consumidores creo que salvo algúns ese va a ser o terceiro bloque, vale, nos adelantes. Non Da percepción dos consumidores. Vale, sí. pues non Queres complementar algo do que sería agroecoloxía así para grosso modo? Claro, para nós que un pouco decía antes que por unha parte está a certificarse a nivel ecolóxico e para mí é distinto a agroecoloxía, ¿no? Claro. O sea, creo que é necesario o selo, o sea, é importante ter porque hai moita xente que a mellor non te coñece e, bueno, pues un pouco en maneira de garantizarlle, ¿no? Que estás facendo as cousas, bueno, base a unos requisitos, vamos a decir, medioambientais, ¿no? Pero claro, para nós tamén é moi importante a parte social, que eso non se ten en conta na parte no selo, ¿no? O sea, eles te veñen a ver o que estás facendo, bueno, todo con os produtos, nos sementes, a tal, todo o que estás facendo cos criterios ecolóxicos. Pero claro, toda a parte social é moi importante. Tamén desde tanto o proxecto familiar en Vedra como en Entrelampo. Claro, que ao final Entrelampo a parte social é ter traballadores, o sea, que dalles a opción a persoas con enfermedade mental que é moi difícil que se incorporen no mundo laboral. Claro, entón aí teñen o seu entorno, son traballadores, o sea, teñen o seu contrato e teñen un entorno seguro tamén de traballo. Entón, a agroecoloxía sería un pouco aunar a parte social, non? E a parte ambiental, non? O sea, producir produtos de consumo, pero sen explotar a traballadoras ou sen destruir a terra, así falando, non? Así a grosso modo. Moi ben, e o vos, o sea, por que para vos era importante pois formar un proxecto dende este punto a agroecoloxía? Porque, desgraciadamente, tampouco é o común, non? Porque tedes moitas trabas en contra. Entón, por exemplo, Conchi, ti estudaches enxeñería forestal. Eu teño amigas que estudaron tamén forestais e agrónomas e o que me comentan é que dende a universidade realmente o enfoque que estudas é super pro modelo industrializado.
Entón, como é ese despertar, digamos, pero como, o sea, xa ti na universidade xa tiñas compañeiras que era como, que disparate o que están comentando, ou poñer un bosque de eucaliptos enorme, isto de como un modelo forestal que non sei se o vendían como algo favorable, ¿no? Pero como foi o teu proceso de desligarte dese río da corrente do modelo agroindustrial para ir cara á agroecoloxía? Claro, no caso da universidade, o sea, agroecoloxía, ni ecolóxico, o sea, nesa Nin se parte da miña nombraba. vida non estaba presente, non? O sea, xa fai uns anos, este todo eso, e Sí, non, sí. non estaba presente Hmm. ao tema da ecoloxía, non? Hmm. Ni tendas, o sea, ni mercar, o sea, non, tamén era outra época, non? Ahora, bueno, pues un pouco ibas á plaza e aí tiñas produto, bueno, pues das mulleres que sempre estaban na plaza, bueno, sempre había ese acercamento, non? Pero non tiñas esa sensibilidade, non? De que supuña, non? Mercar a esa, a ir a mercar a praza. Pero, claro, eso me chegou cos anos de vida e, bueno, que vas vivindo aquí, bueno, non son de Santiago, pero estive vivindo en Santiago, aí me sumei a un grupo de consumo que se creou en Santiago, que era Irado, e un pouco aí te entra a sensibilidade porque é cando coñeces a produtores, claro, se mercaba produto local, bueno, aí, ao final, facendo rede, é un pouco cando vas coñecendo e meténdote aí en mundo da agroecoloxía. Tampouco, bueno, aí foi tamén mercamos a casa en Vedra, tal, non sei que, claro, nos fomos a vivir ali e claro, ao final é un proceso, ¿no? de decir, pois chegas aquí, traballas en Santiago, solamente ves a dormir, pois non ten moito sentido, o sea, vamos a pensar. Entón, bueno, ao final, tamén como é un plantexamento de vida, que ao final que tamén decía Durán, para nós tamén era, bueno, pois queres ter fillos, te pode facilitar a conciliación, que despois non é tanto así, pero bueno, un pouco, ves o conxunto, non? De todo e unha maneira. E claro, ao final ves que a única opción de producir é de maneira agroecolóxica, o sea, a nivel industrial non se te pasa pola cabeza. Claro, o sea, o pero modelo ti... era, o sea, claro, vas coñecendo tamén iso, ir coñecendo produtores, que moitos eran daqui do sindicato, ao final tamén falas moito con eles te explican, ao final vas vendo os seus proxectos e demais e entras, claro, Claro, é a cando te metes maneira na que burbulla ves. é como Claro. obvio, pero a Claro. maior parte da xente non está dentro da burbulla. Claro, o tema é como chegar, ¿no? Despois, Hmm. o que a nos, o sea, a mí me sorprendeu porque desde o proxecto familiar, claro, veías a parte, a xente que te mercaba e tal, era pues, xente concienciada, con produto local, produto ecolóxico, tal, non sei. Pero, por exemplo, foi moi interesante chegar a Entrelampo, porque despois a xente se acerca a este modelo, pero pola parte social, por a sensibilidade da enfermedade mental, bueno, promover estes postos de traballo. Entón, claro, están chegando ao produto de tempada, produto local, produto ecolóxico, por outro camiño, que é algo moi moi interesante tamén, de que se sensibilizan unha vez que chegan aí. E ti, Xosé Manuel, como foi este interese por crear comida sen destruir? Bueno. Así de simple, porque... Sí, bueno, a miña formación é totalmente do lado oscuro. Que estudaches, non sei? Químicas. Ah, mira. Entón xa te podes imaginar... Sí. Bueno, haberá químicos do lado... Sí, claro. Do lado da luz, non? Claro que os hai, afortunadamente, non? Mais en Europa, pero aquí non é algo moi habitual, non? E a veces te comes por dentro cando escoitas comentarios tanto nos medios de comunicación de científicos, non? Que cuestionan todo este modelo. Para mí non ten, non ten máis a máis mínima justificación. Desde o punto de vista, ten justificación desde o punto de vista comercial puro e duro, non? Para as grandes corporacións. Pero, de logo, falabas vos, da parte medioambiental. Bueno, hai varias esferas que habría que ter en conta. Está a parte medioambiental, está a parte social, está a parte da saúde das persoas, non? Totalmente. Entón, cando desde o coñecemento das consecuencias que teñen os LMRs, non? Esos límites máximos de residuos, donde calquer produto que podas levar a boca ten varios LMRs, varios pesticidas que non chegan ao límite máximo de residuos, que é o que significa eso, pero que están autorizados e que podes comer, non? E as consecuencias que depois eso ten para a saúde. Pero non só para a saúde, sino tamén como apicultor ves as consecuencias xa as máis inmediatas para o medio ambiente, para os teus animais. Claro. E depois ves
como tes que cultivar ou criar os animais. Non só as abellas. Ademais, as abellas foron os últimos a incorporarse a esta moda superagresiva de tratamentos, de pensos, compostos e tal, que ao final se estendeu a todas as producións. E iso é, xa, sin entrar a valorar o aspecto saudable, saudable para as persoas, é saudable para o medio ambiente, é económicamente inviable. Porque os costes de produción son cada vez máis altos, e cando ves que as organizacións agrarias, non todas, afortunadamente, pero tanto as organizacións profesionais como as organizacións agrarias pídenlle ás administracións que subvencionen. Eso, digamos, non ten sentido. Pero que, ademais, hai máis cousas que te animan a ser rebelde en este sentido. Que vou a recordar unha frase de finais do século pasado da presentación dun anuario económico, agrario, por parte dunha organización agraria que xa non existe. O titular da revista era Galicia avanza hacia un medio rural cada vez menos agrario. Mira, pois así como resumo pode estar moi ben. Sí, eso foi un pouco, e ves que co paso do tempo, e van alá 26, 27 anos, e ves que todo foi, todo foron as voltas de tuerca que se di, ¿no? Ao sector, para que outro modelo imperase, o sea que realmente tes prácticamente todo en contra, menos os consumidores. Vale. Pois disparo máis preguntas, porque senón, como temos 3 bloques e o tempo é axustado, e que ia dicir, vale, entón, na formación dos vosos proxectos, xa tiñades algo de formación, bueno, tedes estudos superiores, aparte, tiñades algún tipo de vencello ao voso territorio, quero dicir, porque moita xente que isto vai estar nunha páxina web destinada a xente que teña a brillante idea de sumarse a crear un proxecto agroecolóxico, non? Entón xa falaremos no terceiro bloque de que consellos ou que lle podes dicir e tal. Entón, primeiro, creedes que hai unha diferencia moi grande para alguén que estea formado, que teña, por exemplo, pois que xa estella vencellado un territorio, entón imagínate que teña unha casa con terreos, ou unha persoa, pois, digamos, que non este relacionado con iso, que acceda á terra, que pida axuda a incorporación como ti pediches, todo o tema da burocracia. O sea, crees que é un proceso doado? Creedes que é un proceso moi complicado como, cuidado con isto? Claro, esta sería a pregunta en relación a como empezachedes vos. Claro, que agora estamos na primeira fase de vos que xa estades máis ou menos consolidadas, de que lle diríades a esta xente, non? Máis pensado en inicio do proxecto e consolidación. Pois... A verdade que cando nos incorporamos, hai un cambio moi grande, dende aquela ata agora. Sí, que estamos falando de 10 anos, 12 anos, porque, un pouco antes, ¿no? A preparación e tal. Para nós foi moi importante, por exemplo, de apoio, falar con outros, con outros produtores e tal, é un pouco para ver que eso me parece fundamental, pero comentarei despois de que propoño, ¿no? O que un pouco... Vale. Pero agora mesmo, nos o que vemos é que nos non somos de Vedra, nin miña parella, nin eu, non tiñamos vínculo con esta terra, mercamos unha casa e dai, pois un pouco buscamos terras que nos cederon aí uns veciños e tal. Foron por cesión. Foi por cesión, vale. sí. Que foi, na nosa época foi un pouco, fai 12 anos foi un pouco complicado porque había vacas e entón, pois un pouco os dous gandeiros que había, pois como eran os que iban, a xente cando non traballaba a terra, lles cedía eles a terra, non? Vale. Un pouco, entón, era un pouco complicado chegar a terra. Pero, máis ou menos, fomos... A día de hoxe, si quixéramos volver a empezar, non poderíamos. Vale. Non teríamos acceso á terra, porque ahora mismo está o viñedo en Vedra, pegándolle forte, aí están mercando moita terra e demais. Entón, claro, a xente está esperando que a terra lle compre o viñedo, ou que o miña terra costa tanto, nós non poderíamos mercar terra cos precios actuais, claro, non mercamos tampouco. Revalorización enorme das terras. Claro.
Claro, E moita presión, claro, non das accedido a ela. Fai 10 anos como a cesión que era como un papel na que ademais, asinabas... neste caso é gratuito, o sea, ni siquiera nos alugaron, o sea, foi unha cesión. O sea, o apoio mutuo desinteresado, digamos que antes era pues, como que se daba máis por feito. Claro, ti me coidas que este desbrozada, ¿no? Que ao final é o que se buscaba, ¿no? Que ao final se gastan moitos cartos no desbroce solo, entón dicindo, bueno, pues ta cedo, mantes desbrozada e tal, e non... Vale. E xa está. E agora estaría como máis mercantilizado, de que tens que pagar e compites con grandes industrias. E chegar, o sea, poder atopar algo, o sea, que non é fácil. Non é fácil. Bueno, esperemos non desanimar a todo o mundo con este... Claro, eso ao final depende donde estés, claro, de tal, o sea, é moi importante a presión que teñas, aunque ahora mismo presión pola terra está vendo moita, e non só e por desgracia non por produtores, ¿no? Ni bueno, o sea, por outras figuras, ¿no? Que tamén Galicia se está convertido un pouco en reservorio fronte ao cambio climático, non? Porque no resto da península pois cada vez hai máis desertización, a Galicia chegará tamén, pero bueno, aquí non para de chover, temos terras máis ou menos fértiles, entón, claro, a presión cada vez é maior nestas zonas. Que un pouco que está pasando co viñedo, ¿no? Claro. O sea, ali chega a zona, o Saavedra e Touro, e chega a denominación Rías Baixas, e claro, que está pasando polo cambio climático tamén na zona do Salnés e tal, claro, aumenta moito as temperaturas e tal, e se están vendo, o sea, se están vindo para arriba. Claro, entón, as grandes bodegas están poñendo viñedo, eso, zonas que son impensables para Albariño, que, bueno, son realmente non son zonas de albariño porque hai moita humedade e tal, entón teñen que facer moitos tratamentos para ter controlados os fungos, pero claro, se están vendo para arriba para escapar un pouco do calor. Río arriba, ¿no? Río arriba, claro, Touro, claro, todo para que algo, bueno, unha zona que Rías Baixas non ten moito así. E despois o tema burocrático tamén é complexo. É complexo. Eu tamén estive aí, non o poñen fácil os da Xunta, verdade, con tanto papeleo. Agora moitas cousas son electrónicas, pero aínda así a sede electrónica da Xunta ás veces deixa bastante que desear. Bueno, a nivel persoal, bueno, eu criei-me no rural de Pontevedra, fun desa xeración que quería facer outra cousa que non fora estar no campo, ¿no? Que pasa que cando, como se suele decir, cando mamas, algo queda dentro, ¿no? Bueno, por eso me vin a Santiago a estudar química, pero digamos que eso sempre te tira. Apicultor sempre fun, aínda que era dende pequeno, ¿no? Aínda que fora jovista, pero a vinculación co campo sempre a tiven aí. Bueno, cando entrei a traballar na Asociación de Apicultura foi cando entrei en contacto con máis xente e con outros modelos e con outras sensibilidades, ¿no? Entón, por aí ve un pouco a cousa. Despois sí que axudei a outros compañeiros, sobre todo alumnos meus dos cursos de apicultura, a incorporación. E a incorporación, a verdade é que bueno, é un proceso engorroso. Para alguén así a título individual enfrentarse a eso ten bastante problemático, ¿no? Por eso penso que é mellor estar en mans de alguna organización, como pode ser o sindicato, ou outras organizacións que axuden, ¿no? Que sepan como manexarse. Pero tamén é certo que ten uns condicionantes moi importantes. Sí, claro. Xa non é o primeiro que se arruína. Eu vexo moitos compañeiros... Podes comentalos, que seguro que moita xente non... Eu vexo moitos compañeiros que fibrilaban, ¿no? Cando as producións non eran as esperadas. En apicultura, creo que tens que chegar a polo menos cantas colmeas despois de 2 anos. Non sei se serán 200 Sí, falan de máis de 150. Sí, 150. Pero 150 para ser profesional, eso non ten sentido. Para a administración, sobre o papel pode ser, pero na realidade non é así, ¿no? O sea, un compromiso, sempre son compromisos gordos, quero decir. No, claro, ti tens que facer un proxecto de futuro, un proxecto económico tamén. Entonces tens que facer futuribles, e os futuribles van en base ás producións. Pero as producións non soen ser sempre iguais e cada vez van a menos, ¿no? Entón, teño visto compañeiros fibrilar porque non das asumido eso, ¿no? E despois, cando falamos vamos a recomendacións concretas, cando iniciamos o proxecto Non é o mesmo, falamos coas asociacións
veciños do rural, incluso en Compostela hai a Ferusa, que é a Asociación de Veciños das Asociacións do Rural, e organizamos varias charlas para animar a xente a producir, que non se complicaran a vida, porque sei que é importante, hai que facilitar as cousas, e aí despois irei, para que a xente se inicie sin empeñarse. Entonces, bueno, naquel momento, pois acudiu moita xente, fora despois do 2008, da crisis, parece ser que sempre que hai unha crise, a xente volve ao campo, non? Unha crise económica, parece ser que é o sino da humanidade. Mira. Entón, viña moita xente. Pero, desos, de todas esas persoas que se achegaron, lamentablemente, solo continúan os que xa eran labregos. Entón, sí, eu creo que desde fora hai unha idea romántica do campo. Totalmente. Que despois, económicamente, bueno, pois é difícil, é lento, non é unha cousa rápida, e que despois, a hora de traballar, pois tens que estar co cupo arriba, hai que mollarse, hai que, bueno, entón chegas á conclusión de que che ten que gustar. O sea, tens que amar esa parte. Ten que haber un vínculo emocional con ese modelo. Porque se non o hai, si é solo por negocio, igual que no mundo das abellas, nadie se mete por cartos. Porque se metes por cartos vas aviado, non tes... Ten que haber esa parte de gusto. E despois, a parte, digamos, de máis económica virá co tempo, pero hai que ser constante. E a constancia é un grado. Eso é. Pero claro, para ser constante tens que tenche que gustar, ten que haber algo que che tire, non? Sei que hai moita xente que procede do... Coñecín e coñezo a moitas persoas que proceden das cidades, e sobre todo das grandes cidades, e que acabaron sintonizando moi ben con ese modelo. E está pasando agora moito, non? O éxodo ao rural, non? De moita xente. Eu que, sí, me parece unha idea quizá moi factible e realista, que non é empeñarse, sino buscar alianzas, un pouco o que me comentaba Conchi antes. Buscar alianzas coa xente que hai xente no campo, xente que ten terreos que a mellor non pode traballalos. O digo porque tamén o apliquei eu a título persoal. Buscar esas alianzas que non implica ter terra en propiedade, porque a veces ter terra en propiedade é complicado e cada vez máis, pero sí que podes establecer alianzas en a medida do posible, porque hai persoas cos que se pode falar e cos que se pode traballar dende a honestidade. Sendo honestos, eu creo que hai esas posibilidades, recomendaría a xente que non desbotaran eso. Independentemente despois de que lle podamos exixir ás administracións máis apoio, entraremos, supoño, que neso. Claro, pois que ia dicir que xusto me acabas de introducir xenial o segundo bloque. Eso que non o leín. Pois imagínate se o lees, que xa é todo referido á organización colectiva. Entón, bueno, o primeiro bloque, a conclusión a que quería chegar, pero xa chegachedes vos perfectamente, é que todos os proxectos que parten da agroecoloxía están nunha clara desventaxa frente ao modelo apisonador agroindustrial, non? Entón, claro, son proxectos pequeniños, como os que tedes vos, sodes moito máis fortes, se vos xuntades, non? E buscades sinerxias para crear unha alternativa frente ao modelo agroindustrial, non? Entón, primeiro, partindo de que teño mocos, e a voz así un pouco tomada, perdón, a nivel, por exemplo, fiscal ou rexistro sanitario, credes que para vos é moito máis difícil que para as empresas que producen algo a nivel industrial? A nivel, por exemplo, a nivel sanitario, o sea, non so que se hai unha lei que nos salvou foi o SEBEDI. Pois comenta, claro. O rexistro do SEBEDI que debe de levar 10 anos ou así. Podes explicar o que é o rexistro do SEBEDI? Que digo que sí, moita xente eso bueno, é de medio rural, o sea, foi quen o elaborou e, bueno, son para pequenas producións, o sea, hai uns bueno, ti podes vender os produtos, pero hai unhas cantidades máximas. Unha vez que te pases de aí, xa terías que traer en sanidade, o sea, non... pero claro, para os pequenos produtores está ben. Entón, o que te permite é, pois, se vendes a tendas, vendes a restaurantes e tal, claro, eles necesitan un rexistro sanitario. Pois, en sustitución, para os pequenos produtores, o que temos é o rexistro no SEBEDI.
Vale. E bueno, temos que levar un control, bueno, pues un control das cantidades que venden, claro, para non pasarnos dos máximos que teñen e tal, e bueno, temos que poñer aí na factura pues o real, bueno, aí hai que cumplir unos requisitos, ¿no? para que as tendas, os restaurantes e tal teñan, bueno, a información nosa para cando eles teñen un registro de sanidade. E iso a verdad que nos simplificou moito. E no caso do mel, que xa conta Durán, pois, bueno, ese registro tamén lle... Hai que lembrar, eu creo que isto é moi importante, sobre todo desde o punto de vista das organizacións, que eso se conseguiu gracias á presión das organizacións agrarias. Moi bo punto. De algunhas, que non todas. Pero sí que estuvo o Sindicato Labrego, dentro do punto da asociación. Además, eu estuve nese combate tamén, vamos a chamarlle así, porque ao final é unha... hai que batirse o cobre coa administración. Ás veces non mola a linguaxe bélica, pero no, a mí non me mola, así, ¿no? Trato de escapar dela, pero a veces será por defecto de formación. No, sí, pero ás veces é así. Pero sí, que e además agora vexo tamén, porque estou en movimentos veciñais, e ves que tes que forzar a administración a actuar. A administración hai charcos, vamos a chamar charcos, donde non se quere meter, se son moi complicados, e donde son as organizacións as que teñen que obrigar a administración a meterse nos charcos. En este caso, era unha demanda do sector, ademais, a nosa inspiración sempre estuvo ao outro lado dos Pirineos, ver o que se facía, sobre todo en Francia e en outros países de Europa. Entonces foi cando forzamos a administración o tema do saber e ver tamén para ello a outro modelo de organización, porque cando viñeron as subvencións de Bruselas, a administración puso ollo en determinadas producións que hasta aquel momento estaban fora un pouco da súa visión, ¿no? No caso da apicultura. E outras. Entonces, había que regular. A historia era regular. Bueno, pues o regulamento naquel momento abocou o que era un modelo de pequena apicultura a desaparición. Porque aparte, como interpretaban eles tamén os decretos que viñan de Madrid, ¿no? E hubo un combate. Hubo que lidiar moito coa administración, convencelo desde o punto de vista legislativo, desde o punto de vista tamén etnográfico ou social, para que se mudara e adaptara a normativa ao territorio, ¿no? O norte é moi distinto ao centro e ao sur. Pero simplemente era unha introducción para decir que é necesario a loita das organizacións para mudar as cousas na administración. Tamén é necesario que aproveitar o momento, porque non sempre se cumplen estas condicións, de que haxa alguén na administración que se xa sensible tamén. Claro. En ese momento atopamos. Que moitas veces en Galicia pois non é o caso, non? Vale, e xa aterrando como nas vosas trayectorias e proxectos, tedes exemplos así como claros de asociacionismo, de pois tiven que xuntarme con esta persoa para poder levar isto a cabo, ou tiven que contactar con este restaurante, xa podemos falar como do terceiro sector, pode ser tendas como a que tes tido Cesta da Saúde, ou restaurantes cos que tivechedes que, pois eso, falar e crear unha rede para dar saída aos vosos produtos ou para producilos ou para distribuílos. Se podes dar exemplos así máis aterrados para que a xente... Bueno, por exemplo, desde o punto de vista persoal, eu teño, por exemplo, algúns apiarios en terreos que non son meus. Vale. Cedidos tamén. Cedidos, claro. Ti tens que buscar, porque, bueno, ti escapas un pouco das zonas, digamos, máis de máis presión a todos os niveis. Entonces buscas zonas máis libres de contaminación na montaña, principalmente, ¿no? Entón, bueno, pois ao final foi unha alianza, pois, por exemplo, en Zobra, na Serra do Cantán. Pois ademais era recuperar unha albariza tradicional moi ben conservada, que aparece en casi todos os libros, estes albarices para que os osos non chegaran adentro. Ah, mira, que son como de pedra ou... Sí, esos muros enormes de pedra circulares, que estaban moi ben conservada. Entonces, bueno, chegas a un acordo co dono de tal maneira que ti lle das vida, pois ali as túas colmeas, a cambio, pois, por exemplo, dun 25% da produción. Vale. Despois, pois, hai outro na Serra do Faro, pois é coa comunidade de montes, non? Chegas a acordos, tamén tes que plantexar as cousas, porque non é só económico,
hai máis cousas e isto non é algo que ti podas comprometer a unha renta porque depende das producións. Por eso é importante tamén sintonizar con determinadas persoas que son sensibles e que entenden o que isto hai, non? Pero despois, desde o punto de vista da asociación, sí, da asociación non é o mesmo, chegáramos á conclusión, é máis que nada pola percepción que eu tiña dos consumidores. O sea, eu constituir a tenda ou montar a tenda no ano 2005, polo que expliquei antes, ¿no? Dice, bueno, si ten que haber algún modelo, non é a gran distribución, hai que buscar unha alternativa. Además, fora inicialmente con compañeiras do sindicato labrego. Bueno, pero o contacto cos consumidores che leva a ver que hai unha demanda enorme. Non tanto desde o punto de vista máis puntilloso, se queres decir, o máis oficial o que é o ecolóxico, non? A xente buscaba o que sempre buscou, que eran as producións labregas frescas, que non tuveran demasiado proceso, porque a xente ten unha confianza enorme nesas producións, nesas produtores. Chegas á conclusión de que a parte comercial, a fortaleza que ten a parte comercial é ganarse a confianza dos consumidores, das consumidoras. Eles esperan eso. O único que tiñas que ofrecerllelo. Claro. E a restauración, visto pois o que pasaba, por exemplo, foi inspirado no que pasaba en Cataluña, onde era o sector da hostelería o que tirou das sementes abandonadas, non? Porque se te deixas levar polo río ese que comentabas ti, esa corrente enorme, pois acabas plantando o que hai nos viveros, non te cuestionas nada, e, sin embargo, hai variedades autóctonas, claro, que resisten moito mellor, que resisten as doenzas, que quizá non aguante moi ben a parte comercial, porque sí que necesitan que teñan unha peltura. Estou pensando agora no tomate jack, por exemplo, ¿no? Que aguante, que non sei que aguante moitos, pero a xente demandaba outra cousa. Nós non estamos, e despois podemos entrar no tema da certificación, e te podo contar a miña experiencia, porque foi un vogal do Consello Regulador de Mel de Galicia, ¿no? E no proceso todo para constituir a ISP. Vale. Pero eu creo que nos debemos centrarnos nos circuitos curtos de comercialización. A eso estamos, claro. Que é donde digamos, as consumidoras demandan esos alimentos frescos, casi do día, e donde non poden vir de grandes kilómetros, sino que ten que estar abastecido pola contorna. E desa necesidade naceu non é o mesmo, non? Que igual non sei se o nomeamos antes, pero que é unha rede, non? Que pon en comunicación as produtoras agroecolóxicas da contorna de Compostela con hostaleiras, sería? Ou... Con todo, realmente era... Faltanos a última parte, que era o vínculo coas consumidoras, co sector consumidor final. Pero... Bueno, tamén esa tenda, o que buscaba... Sí. Claro, xa entras en contacto tamén, ¿no? Pero queríamos, porque fixemos, había un modelo para ganarse a confianza dos consumidores e tamén servira como auto aval, de alguma maneira, que era esas visitas de aval que chamábamos. Entonces, que temos que retomamos, pero hai que estar pedaleando continuamente, que eran esas visitas ás produtoras e os produtores, sabes? E esas visitas son coordinadas, digamos, como unha xornada de portas abertas, donde o que busca, en este caso, a produtora, tanto as tendas como os restaurantes, era darse a coñecer e dicir, mira, este é o que fago. E abrirse un pouco de alguma maneira, ¿no? A esas preguntas, esas cuestións que te poden plantexar tamén os consumidores, o resto dos compañeiros tamén, as compañeiras te din, oye, isto como faz, e como non faz? Sin ánimo tampouco, só con ánimo de formar ou de axudar, non con ánimo de inquisitorial, non é cuestión de... Sí, claro. Pero esas visitas de aval era o que entendíamos desde o principio que podían ganarse a confianza dos consumidores. Non, está genial. Ademais, antes eu creo que funcionaba máis o boca a boca e dicir, ai, pois os tomates desta señora están super ricos e tal. E agora é todo máis marketing de ver nunha página web, compralo, entón eso ao final atomiza a xente e ao final todo o mundo vai por despersonalizas e tamén por cuestións de traballo, de tempo, pois a xente colle o coche, vai a un centro comercial, colle aí todo e non se ponga e non se ponga a pensar que é a moda. nestes... Está de moda agora isto.
Ok. O do catarro, non? O catarro está super de moda agora en decembro. Por iso hai que tomar moito produto agroecolóxico para reforzar o sistema inmunitario. Vale, ti queres comentar algo tamén referido desta pregunta? Sí, o sea, para mí unha das grandes alianzas que foi importante no inicio, na continuación e aí estamos, pois é o sindicato. O sea, realmente ter contacto con outros produtores con a mesma sensibilidade, claro, o tema da agroecoloxía e tal, é moi importante. Entón, para nós nos serviu ao principio, bueno, pues coñecer a produtoras e un pouco ir visitar e tal, que, bueno, pues todo o mundo, a verdad que te abren as portas para... Vas a preguntar como faz, que faz e tal, e te abren, o sea, todo o mundo te abre as portas para ensinarte. E agora xa, bueno, pues que xa estás máis consolidado, ¿no? E aunque sempre visitar, hai que visitar porque se aprende un montón. E nós tamén, bueno, pues tamén temos as portas abertas, ¿no? Claro, o continuar agora no día a día de, bueno, pues temos grupos de traballo e de comunicación, ou, bueno, ou vas coñecendo máis xente e tal, e esa comunicación directa, mira, teño este problema, necesito algo, ou donde podo mercar semente de tal, ou donde podo conseguila, ou eso, teño un problema dunha plaga que ese é outro problema que temos todos a día de hoxe, máis plagas que antes, e tal, como, o sea, como solucionades vos, a tedes, non a tedes, bueno, ao final, o sea, o poder compartir... un clima cooperativista que de competición de vou vender eu as miñas patacas, se podo vender eu en vez de que... Claro. Eso sí que me dixeron unha vez, fomos a Ribadeo a visitar bueno, estábamos de vacacións e fomos a visitar unha horta e me dixe unha persoa, pero ides a visitar a competencia. E non son competencia, o sea, no, claro, dende un punto de vista exterior, ¿no? De más capitalista, ¿no? Vamos a, claro, se ve competencia, pero claro, para nós, o sea, a nivel fiscal é unha empresa que compite con outras empresas, ¿no? No, claro, pero non é así, o sea, para nós cantos máis sexamos, máis produtores sexamos, moito mellor, o sea, é o que queremos, o sea, si realmente queremos ser unha alternativa e estar no mercado e que a xente lle sexa fácil o acceso ao produto agroecolóxico, temos que ser moitos. Totalmente. Non podemos ser poucos. A eso vamos tamén. Sí. Que eso, eu creo que ese é un concepto curioso, ¿no? Non sei se lle podría decir que é cuestión de ter conciencia de clase. Más que conciencia de clase, ter claro onde queres estar. Porque estaba falando con Chi, me viña a mente unha conversa con un presidente que xa non está, do Craiga, donde houve unha etapa da miña vida que foi un presidente da Asociación de Produtores Ecolóxicos de Galicia, ¿no? A PEGA se chamaba. Vale. E daquela, pois, houbera unha conversación en base a que decía, bueno, pero vos que defendedes, ¿no? E decía, bueno, nos defendemos os pequenos produtores. Bueno, pero eso de pequeno, que é eso de pequeno? Porque hoxe eres pequeno, pero mañán pode ser máis grande. O que pasa é que crecer, lamentablemente, crecer sempre implica crecer a conta de algo, a costa de algo, ¿no? Xa se ve. Total. Entón, claro, a resposta foi, bueno, que problema hai con querer seguir sendo pequeno? A iso me refería ao principio con esa dimensión humana dos proxectos. Este sería o cambio de paradigma totalmente que sí, empresarial que temos actualmente, temos ¿no? o modelo este capitalista de decir, no, hoxe empezo aquí, pero despois tal, e o meu... Porque parece que como que tes que ter outra dimensión máis grande, con empregados, non é eso. Un tente que ter claro cal é a túa... Donde queres estar. E pensáis que é difícil ter un equilibrio de producir agroecolóxico, pero tamén equilibrio sostible económico. Sabes o que quero dicir? O sea, que ás veces como que se ve de se me meto en ecolóxico e que vou perder moito a parte económica. Entón, igual hai moita xente que incluso aunque teña un proxecto labrego, que non quere dar o paso porque cree que esa pata da sostenibilidade económica como que se pode ir ao traste, non? Credes que é necesariamente así? Non, é viable. O que sí hai que ter claro, iso tamén é outra parte, é creo que había que facer un manual de supervivencia para alguén que se mete Pois esto debería a terra na terra vais este manual, sí. Un manual de supervivencia, porque o pilar de todo isto, si xa é difícil introducirse, ter o teu proxecto, crealo, despois ponte a cultivar, ponte a criar. Ahora veñen todas as plagas, non está todo feito, hai cantidad de problemas, bueno, e para eso están o aglutinarse, agruparse, ¿no? Para poder solucionar conxuntamente as cousas. Aí tamén están as organizacións. Pero despois está a parte comercial.
Ese é o pilar fundamental da viabilidade económica de calquer proxecto. Entón, eso é onde un debería gastar a maior parte das neuronas tamén, unha vez que o ten feito, porque debe ter a maior, digamos, cadea de valor, o que se chama cadea de valor, ¿no? Debe estar en más do labrego, da labrega. E se un pretende ter esa dimensión de decir, bueno, eu vou a cultivar e vou a vender, ¿no? Como moita xente que se achega aquí porque ve os recortes de periódico, as noticias, bueno, está tal, voume poñer a producir, que depois xa mo quitan das mans. E non é así. E sobre todo porque ti xa non tes control sobre eso. Vale. Eu creo que un debe establecer o seu, desde o meu punto de vista, para este modelo, é o modelo onde ti estés presente en toda a cadea, ou na maior parte da cadea de valor. O proxecto non é o mesmo. Unha das cousas que tiña claro desde o principio era que os prezos son estables, porque unha das cousas que tiñamos, que ten calquer proxecto labrego é que está a merced dos prezos. E non son estables, non, os prezos teñen que ser estables e teñen que estar fixados polas produtoras. Vale. E así é. Despois os demais, non hai que obsesionarse co precio final das cousas. Veremos no terceiro bloco a percepción que teñen as consumidoras, porque moitas é verdade que o pensan é que é moito máis caro, non? Ese como o dogma que teñen moitos instaurado aí no cerebro. Sí, pero non é o mesmo. E de aí o nome. E de aí o nome. Vale, pois antes de meternos no segundo bloque, tiña aquí unha pregunta que, bueno, que a tiña notada, porque sí que é verdade que cando coincido con xente que se dedica ao mundo agroecolóxico así amplamente, ten actividade bastante diversificada. É dicir, por exemplo, ti estás entre lampo, pero despois igual tes outras actividades, non? Laborais que complementan entre lampo, non? E ti igual que haces toda a saúde, tamén estás traballando, o sea, estás íntegramente... Credes que é necesario, se tes un proxecto agroecolóxico, diversificar laboralmente para ter unha estabilidade económica? Porque isto tamén hai que falalo de se estás buscando un traballo de 9 a 2 relaxarte ata que volves o día seguinte ás 9, igual isto non é para ti. O sea, credes que é necesario diversificar a vosa actividade e aparte ter un horario un pouco loco, ou tampouco é necesariamente así? Comenta a túa experiencia. Claro, no noso caso, o sea, ao principio fixen eu a incorporación e tal, e bueno, a miña parella era autónomo, traballando parte tamén na finca, e despois, bueno, por problemas pechou a empresa e tal, e claro, nos un pouco quixemos poñernos os dous no proxecto familiar, pero non o vimos claro. Económicamente non... Claro, ao final tamén eran os inicios, ¿no? E claro, dices, tes calquer problema, claro, tiñamos fillos, bueno, claro, ao final... Hai que ter certa resiliencia, un colchón... Claro, e vivíamos... Claro, isto límite. dices... Claro, entón sí que decidimos, claro, os dous non daba, e nese momento foi a miña parella que, bueno, pues atopou... Eu, bueno, estaba coa incorporación, non podía salir da finca, ¿no? Entón, ela atopou un traballo a media xornada, claro... E un pouco eso, pues, sí que nos daba, pero sí que nos temos un pouco aí que os dous non o vemos, non, o sea, nos gustaría, e bueno, e agora tamén estamos como, tamén cos anos vas aprendendo un montón. Claro, despois apareceu o do entrelampo e un pouco, pues, a miña parella foi o que se quedou no proxecto e eu me fun a entrelampo, porque é como que se di moitas veces, no? Que non ter os ovos en un solo cesto, no? Claro. É así, diversificar. Igual que hai moita diversificación neste sector. Claro. Por si acaso vou tamén estar aquí, que, bueno, só pasan moitos traballos. Claro, que pasa que sí que vemos, bueno, un pouco sí que vemos a posibilidade, bueno, no caso de que eu volva, bueno, pues... Pero sí, sempre é diversificando, eso sí, o sea, pensas en volver, pero, bueno, ves que cousas podes facer, claro. Como na horta, agora ¿no? mesmo imos facendo, claro, na horta é moi diversificada. Claro, da mesma maneira que non plantas 10.000 pés de leituga solo, claro, vas a vivir só das leitugas. Claro, pero moita xente a nivel laboral non é así, claro. Que o do modelo, bueno, ao final agroecolóxico, que ao final, se hai un cultivo que te falla, tes outro, o sea, non é que te quedes a cero, o sea, bueno, pues un pouco vas aí. Entón, bueno, sí que sempre a visión é diversificar, o sea, non é un único... E además creo que eso é o que pasa a outros compañeiras, ¿no? Porque familiarmente, se ti montas un proxecto familiar, é complicado
Entonces convén diversificar, que haxe alguén que se dedique, que poden ser cousas que poden estar imbricadas, poden estar relacionadas, pero é importante, igual que a hora de producir, sobre todo en agroecolóxico, diversificar as producións, diversificar os ingresos. Claro. A ser posible. Pois ahora sí, entramos no terceiro bloco, e último, xa estamos acabando. Entón, agora é un pouco percepción do consumidor, da sociedade en xeral. Creedes que todo o que estamos falando aquí está chegando ao grosso da sociedade? Ou creedes que é algo máis residual de certos sectores, burbullas, que pensan sobre isto? Porque, bueno, hai temas pois máis transversais, o feminismo, LGTB, sabes? Que como, pois sí que creo que a xente organizada como que está moi abandeirada disto e como que inunda todo, non? E todo como que parte desa base, pero teño a sensación de que na agroecoloxía non é tan transversal. O sea, é algo máis residual, é dicir, ti podes estar politiciado, concienciado e ir a moitas manis e organizarte colectivamente no barrio, pero igual como que se lle dá, na miña percepción, como ás veces menos prioridade a isto. Creedes que é así tamén a hora de consumir, a hora de ir á tenda, ou creedes que sí, que pouco a pouco está chegando a xente? Bueno, creo que pouco a pouco está chegando a xente. Vale. Pero quizá non tanto Optimismo. polo traballo, sí. No, porque, bueno, sí. eu percibo, ¿no? Sí. Bueno, estás en contacto coa xente. Gustaríame que fora máis, ¿no? Pero sei que pouco a pouco. Tamén sei que é algo residual. Sobre todo, eu vexo que é moi complicado chegar a xente nova. E despois hai uns perfis determinados aos que chegas, ¿no? Por lo menos desde o meu punto de vista. A miña experiencia, que podo, pero con toda a miña experiencia. Que normalmente é xente con un nivel de formación medio alto, un nivel tamén de ingresos medio alto, e non sempre, porque hai xente que valora sobre todo a alimentación e a saúde. Lamentablemente, eu vexo a alimentación como algo preventivo, sabes? Visto como está a sanidade, pois mellor que cuidarse a saúde todo posible. Totalmente. Pero tamén ves con dor de corazón como a cuidarse desde o punto de vista persoal, chega a xente cando leva un susto na súa saúde, ¿no? Na súa vida. E a veces pois a alimentación xa pouco pode facer. Pode facer algo, por suposto que sí, pero ten moito máis peso como preventivo a título persoal. Pero depois hai moita xente sensible, pero creo que non chega tanto polas mensaxes agroecolóxicas que se poden facer desde as organizacións, senón por outras vías. Porque a xente inquieta, porque lee ou porque se informa, como difícil que é hoxe informarse, ¿no? Ese outro tema. Pero sí, que chegan a esas conclusións casi por vía persoal. Pero o que sí percibo é que hai unha demanda enorme dos alimentos labregos de proximidade. Sobre todo dunha xente dunha determinada idade xa. Pero ao final, chegas a, bueno, como pasa en todo, a xente dá valor ás cosas cando as perdes, non? Canto menos hai, máis importa. E a idea era non perder eso, non? Pero vexo que sí, tamén vexo, cando ves as campañas publicitarias da gran distribución, que quen trata de copar esa demanda é a gran distribución. Claro. Os mensaxes todos van por esa vía. E despois, o que sí che dá carraxe é ver como a administración é aí onde a nosa, digamos, traballo de concienciación debería ser casi tanto ou máis que a título da población en xeral, sino concienciar as administracións. Cando foi da pandemia, por exemplo, un caso concreto foi que o alcalde de turno naquele momento en Santiago de Compostela pois decidiu que para apoiar a xente necesitada iba a dar un vale para ir a comprar a gran distribución. Non sabía. Non para ir ás pequenas tendas de barrio, claro, que aí estuvemos tamén batíndonos o cobre. Hoxe en día, con estas cheques, outro proxecto, creo que erróneo de todos os puntos de vista, estos vales de consumo, ¿no? Ao chou, non por necesidade, sino a todo o mundo. A día de hoxe, os da Xunta non van ás tendas de alimentación. Van a outros sectores, pequeno comercio, pero non o pequeno comercio de alimentación. Estamos excluídos.
O sea que... Sí. Pero é importante que a administración sexa consciente tamén Claro. de conservar esas producións. Ás veces os acordos son como máis fáciles con eles facelos cunha grande superficie, non? Que firman un acordo que igual buscar 7 suministradores que Sí, no, igual pero facilita ti ter ves un. aos tertulianos falar, todo o mundo di, pois vamos a ir, e xa nombran a distribución, a gran distribución de turno, non? Claro. Que non vou dicir calé. Pero di, foches ao tal, foches. Non, e nos quedamos, pero a pesar de todo, a pesar desa corrente mediática que por inercia, que creo que non só por inercia, sino que tamén está ben orientada, existe esa demanda social. Fora dos redes sociais, e fora, eu creo que o que temos que primar é máis o contacto persoal. Pois totalmente. Eu creo que hai que o sea, que ao final hai que ter claro que este tipo de consumo é un acto político tamén, o sea, que eu vexo moitas veces... A eso vamos. Claro, es que hai moitas veces a xente non é consciente, o sea, bueno, a veces tes tido, bueno, conversas con xente que se considera de esquerdas, ¿no? E, bueno, claro, e te digo unhas cousas. Claro. No caso da alimentación que dis, pero se ao final eso non ven sendo de esquerdas. Está o meme, que eu sí que vou dicir as marcas, en plan, o meme de Mercadona, clase obreira, o Gadis, vivamos como galegos, como que vai calando ese... Sí. É como, pois igual, vives máis como galego se lle compras a señora que tes, ¿no? Sí, pero que non hai que inventar nada, porque a xente cando vai a esa distribución, vai a esos lineais, e ve o que hai ali, e compara co que recibe por outro lado, pero se non, isto é o outro sabor mundo. e todo, Isto claro. non é o mesmo. Sí. É outra cousa distinta, non? O sabor, a frescura das cousas, o saber de onde veñen, que un debería decir de onde veñen as cousas. Eu sempre digo que son dos compañeiros, este de fulanito de tal. E hai xente que che ven, quero as cousas de... Totalmente. Que a veces hasta penso que están escondidos en algunha esquina, porque é chegar ao labrego en cuestión e aparece todo o mundo. Ainda non che dá tempo a colocar as cousas, non? A xente valora, Sí, claro. Eso é o que deberíamos... E tamén falta como información, ¿no? Porque o típico kiwi de Cespri, que como super común, ves en calquera lado, ¿no? Agora onde estou traballando, pois teñen aí o kiwi de Cespri. Entón tamén como, sabes que isto vende, creo que de Nueva Zelanda, non? Sí, eu creo que sí. Entón como de Nueva Zelanda, claro, a xente tamén quedase como... temos outra cosa, non, pero temos Galicia plagada de kiwis, non? Entón como xa quedou a colosía polas cunetas. Sí. Pois nada, pois estamos acabando, non sei canto como vamos de tempo. Sí, estes cuartos de hora xa van a dar. Sí, xa van. Vale, pois nada, agora é unha pregunta de visión de como vedes o futuro, de se queres lanzar unha mensaxe a estas persoas imaginarias que están detrás da cámara que igual van dar o paso, xente super xoven, chea de colaxe no que vai empezar os seus novos proxectos, ou non tan xoven, se lle queredes mandar algunha mensaxe ou tamén se queredes ver co tema do cambio climático que non falamos, etc. Pois como vedes o panorama, que mensaxe lanzaríades, non? É como... Sí. É unha mensaxe é que necesitamos máis produtores e produtoras, eso é, o sea, relevo xeneracional que además está na cabeceira. Que está difícil, pero hai que meterse no barro. Sí, claro, eso hai que... É fundamental para que siga existindo produto local, porque, claro, hai moito... O sea, que está, o sea, a xente que se está xubilando, a xente, claro, non está vindo detrás. E entón hai un problema, o sea, hai un problema de poder suministrar a xente que quere produto local, produto ecolóxico e tal, pois agora mesmo é complicado. E sen labregas non hai asociacionismo, claro. Claro, no, claro, sí. Para nós é importantísimo que se incorpore. E a xente que se quere incorporar, o que para min o consello é que visite, que fale e un pouco que teña claro que o que quere do seu proxecto, o sea, que poña no centro cal é o seu... O sea, por que quere vivir, ¿no? O sea, o como quere vivir, que o poña no centro e que aí busca o sea, visite proxectos, que pregunte como tendo el en conta ou ela, pois... Pedimos competencia. Sí, no, pero no, sí, claro, sí, es que cantos máis sexamos, es que ahora mesmo se está perdendo, claro, no se está... compañeiros, que haya... E despois, claro, sensibilizar, bueno, pues sensibilizar as consumidoras para que consuman, ¿no? Local e ecolóxico, agroecolóxico é o máis importante. Moi ben. Bueno, eu sí que animaría, eu creo que é importantísimo, seguindo o que dixo Conchi, que hai unha demanda e cada vez é maior, que esa demanda non está sendo coberta polos pequenos produtores e as produtoras, está sendo coberta pola administración,
que o sector primario, dicía con ese titular que nombrei hai tempo, que todo indica que vai por esa vía. Entón, nos temos que ser hasta ese punto rebeldes, é un acto tamén político, non só o consumo, sino tamén a hora de producir, e animaría a xente a facelo. O mundo labrego non está exento dos problemas que teñen outros sectores primarios, ves que hai en outros sectores primarios hai o mismo problema de man de obra, pero sí é viable, non é fácil, non é fácil desde o punto de vista burocrático, non é fácil desde o punto de vista xa da comercial, e non é fácil desde o punto de vista da producción, e además últimamente co cambio climático cada vez é máis difícil, non? Pero non é imposible. E hai nichos onde se pode entrar, pero é importante seguir un pouco o proceso que comentou antes Conchi. Primeiro, un debe saber o que quere, e onde quere estar. Sei que cando un empeza a recabar información acabas empachado hasta que faz o proceso de digestión de toda esa información, pero tamén depende das túas preferencias, ¿no? De o que queres facer. E a partir dese momento que contacte con outros compañeiras, que contacte con outras organizacións, se informe, se empape ben da realidade, e busque alianzas. É importantísimo buscar alianzas cando non tes acceso fácil á terra, e cada vez as cousas son máis difíciles, non? E que tire para adiante. Se iso é o que realmente quere facer, non é imposible, pero tampouco é doado. Pois genial. Creo que con isto está genial. O sea, sí que estaba pensando agora, para rematar, cun lazo respecto ao que estabades dicindo, que claro, tamén é un tema de soberanía alimentaria, que sempre estamos a voltas coa soberanía alimentaria, pero creo que neste conversatorio non o falamos, que se deixamos estas terras tamén en mans pois de empresas a saber de onde industriais, nun contexto de cambio climático que cada vez hai máis cambios, pois tipo pandémicos, incendios, etcétera, que necesitamos tamén resiliencia, non? De que se corta o suministro, que podamos comer, que podamos beber, que teixamos agua limpa, non? Entón, que veña máis xente tamén axudaría esa rede a ser resilientes a nivel alimentario, non? Entón, bueno, pois creo que con isto que quedou moi chulo. Así que moitas grazas. Nada. E nada, e vémonos noutra. Vale, Vémonos. graciñas. Gracias a ti. Chao.